Decir Galicia es decir tierra de lluvias y de humedad. La persistencia de la lluvia, compañera inseparable en los campos gallegos, obligaba a los campesinos a resguardarse de ella para poder desarrollar las tareas propias de su oficio. Los juncos existentes en la zona eran la materia prima para la elaboración de corozas, carapuchos y polainas. O xungo primeiro hai que o cortar no mes de julio, que é o sol máis bonito que o de agosto, podendo ser en julio, que é o sol blanco e o mellor. Sucede que séjase primeiro o xungo, este séjase na xungueira. Vense á casa e escóllese tirarlle as ervas. Hai que lle tirar as ervas porque na xungueira ten cardos, ten feos, ten ervas e hai que escollelo como este. Hai que ir collendo así e facendo isto é que quede solo o xungo. Ves? Este é o xungo. Pero se ten ervas hai que lle facer isto. Tirarlle as ervas e os feos e os cardos que están na veja. E collos así, e vai-nos repasando e ao que non teña cardos, nin ervas, nin feos desos, collo e collo así cun xunguiño ato, pero hai que o pôr así nunha pedra alto e agora mallalo así, e con canta forza que eires. E hai que ir facendo así para que este aí. Espera aí. E agora, para que quede mallado isto, faise iso. Aí, mallo. Canto máis mallado, mellor se fai o carapucho. E agora isto levase, xa está mallado, e levase ao campo, e desfaise así isto, e collese así por presiñas e no campo faz así para que se seque. E ten 8 días isto nun campo grande e despois ao que estea en 5 días non coller pola mañá nin collelo polo calor, hai que deixar vir a marea da tarde por causa que despois di máis amoroso, a máis non di bravo. E vais a coller ao campo, e colles así, e volves a atar, e métese dentro da erva, para que non estea o xungo feo, que se pon escuro. Pero así este é xungo bonito, e bo, e non se acaba. Cando ven do campo, despois faise así, e levase a casa, e cando se queira xa se pode facer. Cando se queira xa se pode facer máis. Aí está. Así co xungo, pois hai nos sitios húmedos. Despois hai que salo cunha fouciña. Despois hai que escollelos, pois cómodos, sentados no suelo, para escoller. Despois ao escollelos hai que ir escollendo e póndose molladas pequenas. E despois por molladas pequenas pois hai que o mazar con esta maza. Para tejer los carapuchos, las corozas y las polainas, estas mujeres utilizan unos juncos que han estado expuestos al sol durante 8 días, a fin de secarse completamente. Agora hai que empezalo por aí. Por outro lado, pois, hai que empezalo para darlle volta toda alrededor. Para non lle facer buratos, hai que ir collendo, deixalle dunha amada, collelle dúas armadas ao medio, para que non lle queden buratos. Agora estou facendo a cabeza. Así é como se doblan para facer os carapuchos. Así mire como queda. Agora vou coller o outro. Pois agora hai que colgalo así. Para lle facer a cabeza pendiente.
Alá, agora hai que empezar a facer nel. A hoxa se fai sentado. Se quere grande, grande. Se quere pequeno, tamén. Asún se queira. Hai que ir batendo as puntas por dentro. Despois botaselle este así por riba, volveselle botar o outro para que cere, e vaise tirando asún se quere facer. De meter así as puntas para baixo para que non queden á vista. Eu fui aprendendo con os máis maiores, porque aquí como facía moitos carapuchos, a mí me levaba a atención. E fui aprendendo de bromas, pero agora, hai 5 años, que empezaron a facer boxeos con isto, pois claro, eu fui aprendendo. Cando vixen os primeiros, salirme un pouco mal, pero despois a poder de tempo, fui sacando. No mes de julio, pois los segaba e los coidaba, e los mazaba e los ponía ben. Despois, por el inverno, como non hacía outra cosa, pois me distraía facendo isto. Para os boxeos, onde me los pedía. Chamabanlle unhas baladas e, bueno, cantaban moi ben, e como se distraían, pois estaban cantando máis facendo. Porque despois, cando de inverno, cando empezaba no mes de outono, a facer neles. Facían hasta as 2 da mañá, hasta as 3. Despois, ao cabo da semana, pois xuntaban os seus xungos e iban os vender para ganar, porque aquí non había de que ganar outra peseta. E así era o traballo. As mulleres, pois facían os carapuchos e as crozas. Despois, iban á feira vendelas. Cando matábamos os porquiños, pois claro, non había de que ganar e iban ganar así. Coidábamos os perniles e vendíámolos para ganar, porque non había outra cousa de que ganar, sacaba con os fillos, para manter os fillos as nais. Agora ao terminar hai que lle facer un cordel para que non se desfaja. Agora pois hai que o limpar todo ben limpiño, para que quede mellor. Agora hai que recortalo no fundo para que quede igual. Este ten que ser o xungo respijado para que sea todo casi igual. Agora hai que mollalo para peinalo, porque así peínase mellor. Pois agora hai que peinalo primeiro a roupa de baixo. Lo estou peinando con peine. Chamase un restelo para restelalo os carapuchos. Porque con este, pois, tiene clavos, é unha tabla con clavos para peinalo. Tiene que ter os clavos ben afilados. Cando está mollado, pois peinase mellor. Hai que pôr un pouquiño que amolezan o xungo e despois peinase mellor. Agora hai que recortar moi ben recortadiño para que quede moi ben. Quede diferente a roupa de baixo. Alá, aí está feita. Aquí, como é o carapucho, hai que aprender a todo. Baixas isto e remata-se aí. Aí está a mulher empezando a croza. E este xungo de guía ten que ir sempre acompañando hasta o cabo do collar, que se chama o colar da croza. Estes xungos son os de por baixo, que leva só 2 cuartas. E este é o de por riba, que vai máis abaixo para que leve as 4 vías aquí. 4 vías, chamase. Que vel aquí teño 3. 1, 2, 3. Hai que facer 12. Isto bótanse 5 cordas no primeiro, no pavio que diga o pavio das 12. Bótanse así estas 2 cordas. E síguese co mesmo xungo. 2 cuartas, e este é para por riba,
das 4. E ao caixa, 7 pavíos feitos despois desta coroza, contando 12 pavíos, despois fan 7, que son nas costas. E a croza, ao mellor, leva moito tempo para facer, que non se fai así a 2 por 3. Esta agora fais así. Como leva un xungo de guía por aquí, xa aparta o xungo de guía, que é este, arriba o de... e faz isto. Isto é agora para facer ese colar ben feito. Ves? Isto miña nai facía de noite, que de día tiña que criar os fillos. Que éramos 4 irmãos, e había que ir coas vacas e cojando. Isto facíase de inverno. E cando fixese falta, acababas un carapucho, había que fazer outro. Miña naiciña, aprenda-me costureira. Ven o sol e non me molla, ven a chuvia e non me queima. Xa fui ao revés, pero... La goma y el plástico son materiales que escaseaban en las zonas rurales, donde resultaba mucho más económico aprovechar los juncos y mimbres que ofrecía el propio medio. Fiadeiro, iban as mulleres á noite e facían na pontilla. Bueno, se cadra algunha, tamén ainda lle daba para rezar o rosario, tamén se rezaba moito o rosario. Pero despois viñan cantando para as casas, cada unha para as súas casas. Como agora. Agora van á festa, pero xuntar non ven. Isto é a croza, agora son as mangas. Sóbense así as mangas, ao para arriba, as outras de outra manga. E esta é a asa da cima. As crozas levámolas o día nova á feira, pero nós facíamolas, e como se facían na feira, pois van boas e malas. Ben feitas, o que vai empezando, pois nos vai como o que sabe xa. E viñanos encargar á casa, e xa viñan buscar ou levámoslas nós. Pero vendíanse moi baratas. Pero daban aunque só fora 2 pesetas ou 3, pero con aquelas 2 ou 3 pesetas tamén xa traían unha saia ou os zocos ou alguna cousa de comprar á feira, que da América non viñan. Nós tiñamos que vivir co que había, co noso traballo. Porque usted está así tan sentada no suelo. Por mira, antes, naquel tempo que eu era moza e rapaza, decían, hai que se sentar no suelo, porque se te sentas nun banco moi arriba, o xungo aquí está quieto, pero se o pôr nun banco, cada un vai para o seu lado. Pero aquí está quieto. Se é que queres xungo grande, telo aquí. Aí está. Agora encártase desta maneira. Ve? Así e así. Colgas así e podes estar aí. Mira, estas son as polainas. Las están. Se chove, as perras nos mollo. E agora poño a croza. Mira. Agora vai o carapucho. La coroza, el carapucho y las polainas componían la indumentaria con que los habitantes de la Galicia rural se cubrían de las pertinaces lluvias. Una vestimenta cuya espectacularidad nos evoca el cuadro romántico del campo gallego.